está presente en 25 países, como se podía ver no vídeo. Somos 66 plantas en todo o mundo. Se nos fixamos mayoritariamente en Europa, en América, donde máis plantas temos, e que é verdad que durante os últimos anos, ligado un pouco co incremento de producción en Asia, están crecendo moitas as plantas o número de plantas en Asia. Se nos centramos un poquinho máis na Península Ibérica, en España, Autoneum ten 3 plantas, unha en Valladolid, outra en Alcalá, outra en Iberia, tería outra en Portugal, en Setúbal, e temos a da Rúa. A da Rúa, despois de, celebramos 20 anos, despois de 3 ampliacións nestes 20 anos, que se dice pronto tamén, pertenecía que debemos eses 20 anos, pero... Eu estou igual. Pero sí. Vemos fotos, sobre todo cando preparando a presentación, vimos fotos de 20 anos atrás, sí, sigue pasando. Como podíamos ver, pues, 3 ampliacións, temos 4.000 metros cuadrados de 4.400 metros cuadrados de fábrica productivas e 4.100 de almacenaxe. O ano pasado chegamos unha media de 190 traballadores. Noso principal cliente é Stellantis, que representa aproximadamente 80%. Enviamos a Stellantis España a Vigo e Madrid, Stellantis Portugal a Mangualde. Tamén enviamos piezas para Stellantis Elesbelpoden, Reino Unido, cerca de Liverpool. Empezamos o ano pasado tamén a enviar piezas para Oran, Argelia, para Valencia, Renault, para Volkswagen en Palmera, que está xustiño ao lado de Lisboa. As tecnoloxías tamén foron avanzando, foron